con rectitud. Mais un ano, aquí na Praza da Peregrina, as persoas comprometidas con a causa instaurada voltamos a reunirnos para sair xuntos e xuntas ás rúas e demostrar que non estamos dispostas a permitir e soportar a barbarie que se desata na cidade de Pontevedra cada ano ao chegar estas datas. Datas que están marcadas con sangue, con a tortura e morte dun animal para o mero deleite de persoas sen escrúpulos. Estamos seguras e seguros de que paso a paso, con firmeza e con determinación, lograremos que a agonía do touro, a besazón que sufre o touro, remate e xa sea erradicada dunha vez por todas. As tradicións deben funcionar como soporte do que nos define construir, mas tamén do que esperamos no futuro. Aquelas que están sustentadas na violencia deben ser eliminadas. Ademais, para os galegos e as galegas, as touradas non teñen nada que ver coa nosa historia nin coa nosa cultura, xa de tradicións populares que esmorecen e que sí son dignas de recuperación. Diversas enquisas, o 90% consideramos que a tortura dos animais como diversión debe ser suprimida. As tempadas taurinas, as escolas e as gandeirías son financiadas con diñeiro público que tamén pagamos as galegas e os galegos, que somos os que menos interese temos nas touradas en todo o Estado. Por todo isto demandamos: 1. Ao Goberno do Estado que faga os cambios legislativos necesarios para a abolición das touradas e a paralización da súa promoción e subvención con diñeiro público, que en 2012, en plena crise, ascenda 600 millóns de euros. 2. A Deputación de Pontevedra que as deixe de subvencionar directamente ou de forma encuberta. 60.000 euros recoñecidos. Que o Parlamento de Galiza modifique a Lei 1/1993 de protección de animais domésticos ou salvaxes en cautividade, que exclúe no seu artigo 5 as touradas para que prohíba estas actividades. Ya no sirve ampararse la cultura o la tradición, conceptos que, aun subjetivos, indican el grado de ética y de evolución de una sociedad. Tal vez se podría concebir en pueblos primitivos, en los que ni la vida del ser humano tenía valor. Pero no hoy. Lo único objetivo en vuestro sanguinario arte es que un ser vivo es torturado hasta morir, de la forma más cruel y cobarde. Ao Concello, o cese do uso de espazos públicos para a promoción das touradas, así como a declaración de Pontevedra como cidade antitourada e amiga dos animais. Quinto, a reconversión da Praza de Touros nun coliseo para espectáculos culturais, concertos e actividades deportivas. Cataluña e Canarias son moi bons exemplos de que eliminar as touradas non é unha utopía. Por la vosa existencia, la tauada próxima.